aquí, que é a presentación deste fermoso libro, don Bernardo Valiño, que é o autor desta obra. Don Bernardo, temos que palabra. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Bueno, antes de nada, quero agradecer a Consellería de Cultura, por suposto, que a través da Dirección Xeral de Cultura, que ademais o director está aquí neste momento, Anxo Lorenzo, tuvo a sensibilidade que eu deseaba para que comprendese todo o que foi a romería, que foi moito máis que un espectáculo. Se son capaz de decirlo, vou ser francamente breve, porque así tamén deixo espacio para que a xente poida ler o libro. Se eu digo todo, xa non queda nada que ler. Entonces, teño que agradecer, por suposto, aos compañeros de mesa, aos ilustres compañeros de mesa, insisto, na Dirección Xeral de Cultura, tuve todas as axudas para que este libro sea unha realidade. Bien, e logo vou pasar, simplemente, empezo con unha pequena anécdota. Teño unha sogra encantadora, María, se chama, fai 2 días foi o cumpleanos dela, ela está lendo o libro 3 páxinas por día, porque lle choran os ollos, non está acostumbrada a ler, pero está o lendo e lle gusta. Entón díxome, pero, Bernardo, achegouche moita xente. Iso foi a romería. A cantidad de xente que axudou, a cantidad de xente que se sumou ao proxecto, non se pode imaginar. Consuelo, o noso amigo Pedro Páramo,